O novo auditorio Vitoriano García Martí, situado no Museo Valle Inclán da Pobra, acollerá o recital poético organizado polo Concello para conmemorar o Día Mundial da Poesía. Intervirán 4 escritores da comarca: Manuel Teira, Anxos Castro, María Fernández e Manuel López Rodríguez, co acompañamento musical de Esperanza Mara. En este recital deste ano, que vai ser o venres 21, este ano coincide propiamente co Día Mundial da Poesía, ás 8:30 no novo auditorio de Vitoriano García Martí. Pois este ano no recital vamos a contar con Manuel Teira, con Anxos Castro, con María Fernández e con Manuel López Rodríguez. Eles porán a súa voz nos seus propios versos e eu creo que o van a facer moi ben. Son 4 poetas moi interesantes para a nosa comarca. E tamén estarán acompañados coa música e coa voz da soprano Esperanza Mara, que o ano pasado tamén nos fixo unha performance e adaptou un pouco os temas que tocou pois a cada poeta. A intención do Concello é que sexa un acto participativo, polo que anima os veciños a sumarse recitando versos propios ou doutros poetas. Os que así o desexen teñen unha cita este venres 21 ás 8:30 da tarde.